Gran éxito de participación e seguimento da primeira exposición de coches e motos antigas do Concello de Noia e Noia Histórica. A Concelleira de Comercio, Mariola López, confirmou que habrá unha segunda edición con máis vehículos e máis actividades. As rúas de Noia viaxaron o pasado durante este sábado. Un total de 60 vehículos, 43 turismos e 17 motocicletas participaron na primeira exposición de coches e motos antigas organizada polo Concello de Noia e Noia Histórica e que congregou a varios centos de persoas, primeiro na Alameda e despois polas rúas do casco histórico. As máis de 100 persoas que tomaron parte na exposición foron recibidos na Alameda pola Concelleira de Comercio Mariola López Cierto e polo vicepresidente de Noia Histórica Alfonso Valderrábano, mentre os voluntarios lles entregaban un mapa da vila co emprazamento no que se situarían durante toda a mañano casco histórico. Despois dunha horas postos na Alameda, todos os participantes fixaron un percorrido pola vila, dando a volta a Alameda pola Rúa Galicia e a Rúa Rosalía de Castro, para despois baixar pola Rúa de Pedra Sartaña ata o Malecón, de onde, onde subiron pola Rúa Fereiro para emprazarse nos distintos puntos do casco histórico como a Rúa do Curro, Praza do Tapal ou Praza da Constitución. Os dous vehículos que máis chamaron a atención foron sen dúbida un gran Cadillac dos anos 50 e o Rolls Royce, ambos nun magnífico estado de conservación. Tamén tiveron bastantes seguidores un Corvette Stingram V8, un velo Porsche e entre os máis pequenos un gran Jeep sen capota no que montou máis de un. No as motocicletas, as grandes protagonistas foron as lambretas, así como algunha peza de principios do século pasado.